Este Nico e chega tarde xa que non ten autobús escolar a súa disposición. Nico quere comezar un traballo de clase pero o ordenador non lle funciona ben. A Nico apetecelle facer un pouco de deporte pero ni as porterías ni as canastas están en óptimas condicións. Nico ten moito frío e vai a un radiador a quentarse e para a súa sorpresa non funcionan. Nico quere sair ao recreo a tomar a merenda pero as mesas non están suficientemente coidadas. Un colegio sin recursos, un futuro sin posibilidades.